Benvidos a Santiago Si. Despois dunha exitosa carreira sendo responsable dunha series de documentais, Luís Menéndez engade a esa traxectoria este libro, Galleira, Paz por crónicas viaxeiras do século XXI. E hoxe témolo con nós para que nos explique como veu a luz ou por que con este complemento, porque benvido Luís, primeiro de nada. Hola, que tal, Carlos? Supoño que será un complemento a todo iso que levabas facendo todo agora, non? Sí, é un labor de, como digo eu, repito este día, un pouco de destilación. Porque o bagazo acumulado foi moitísimo. Cantos anos levabas facendo documentais? Pois mira, eses anos... Son tres series, non? Son tres series na miña casa, da Televisión Galega, en coproducción con Faro, que fixéramos desde o ano 2001 ata o 2009 aproximadamente, que casi unha década, sí, non? E era a primeira década deste século que estamos a vivir. E realmente foi unha sucesión de viaxes... nalgúns casos con presa, noutros casos máis devagar, pero foron todas e cada unha delas moi intensas. Entón, realmente... Eran tres travesías? Eran tres travesías, eran primeiro, a idea era facer un proxecto a longo prazo das identidades culturais próximas. Uh-huh. Para min, sempre, de que oíramos falar sempre o propio de nós, tanto desde o punto de vista histórico, documental, literario, dos países celtas, por exemplo. E despois, claro, os países da lusofonía, non? Polo medio surdiu unha conxuntura favorable para facer os países do leste que ingresaran nese momento na Unión uh-huh. Europea no 2004. E bueno, tamén comentámolos naquel momento que dirixían a televisión e pareceulles ben que tamén engadiramos os países, que tamén foi un historia moi interesante, pero realmente foron tres series documentais de 13 documentais cada un, por lo tanto, 39 documentais que fixemos durante toda esa época e que están aínda colgados na nosa web. No libro se pode... E que están no libro, despois explicaremos como claro, poden estar 39 sí, documentais sí, metidos sí, nun libro, grazas á tecnoloxía, lógicamente. Sí, ademais que está moi ben, porque como digo, eu, a que non lle guste ler, pode ver a través do libro, ver os documentais. Non, no 2008-2009 acabache de ser sí, esa serie. Rematamos, exhaustos, pero rematamos. E por que 5 anos despois, que supoño que non 5 anos sí, despois, retomas ese material para facer algo con eles? Porque, como che dixen ao principio, Carlos, a destilación é un proceso lento. É pinga a pinga, non? Un está enredado con 50.000 frentes, tampouco ten tempo de abondo como para pararte e escribir. Claro, porque ti fases os documentais e depois sigues traballando, non claro, é que claro, a tua vida. Claro. Teño que claro, teño unha nómina con todo o mundo e unha conta corrente que ás veces pois queda un pouco así. Claro. Entón, bueno, pois teño que buscarme, como todo o mundo, efectivamente, entón non tes tempo e realmente o que fixen durante estes anos é con certa calma, debullando pouco a pouco todas aquelas experiencias, que hai un pouco de todo, como explico un pouco aí nas online, na que en o Limiar, aparte do que fixo o noso prezado Manolo Rivas, uh-huh, que nos fixo o Limiar, foi que é unha labor de corte e confección un pouco longa, non? Porque hai de todo, desde crónicas in situ, tomadas tal, papéis solo. Naquel momento, naquel momento, recordo perfectamente algunhas cousas de Irlanda, que están aquí, prácticamente non as modifiquei, e despois outras que sí viron co recordos, coas lembranzas, non? Que diferencia, non? Que tipo é un libro, xa dende ese punto de vista, ben curioso? Porque supoño, non é o mesmo botar man dun texto escrito in situ xa, que traballar de memoria. Claro. Supoño que son máis evocadores os textos escritos a posteriori, ou xa para darlle forma ao libro. Por suposto. O que pasa é, claro, un vai tomando notas uh-huh, constantemente cando pasas por os lugares. Teño sorte de ter, para outras cousas non, pero para xeografías teño memoria. Sempre se me acordan as xentes e as xeografías e a todo isto, lóxicamente, levas un guión. Entón, non ten nada que ver, ou pouco ten que ver, ou ás veces algo ten que ver, o texto televisivo ou xornalístico claro, co que finalmente está aí. Non é un libro que conte as aventuras dun equipo de televisión polo mundo adiante. Non, hai un pouco de todo. E aquí
chamou terceira obra publicada, atrevime a meterme nunhos campos, por así decirlo, pecando de modestia literario, e un pouco máis, como distí, evocadores, porque estou recordando ahora mismo que te estou falando pues, lugares maravillosos que nunca esquecerei. Non é, non é unha guía de viaxe, porque en ningún momento, en ningún lugar deste libro aparece a palabra guía de viaxes. Non é, son as crónicas viaxeiras. Sí, sí, eu sempre digo que basicamente é un manual de viaxes para galegos, non? Porque sempre o que falamos ao principio, os países celtas que nos falan tanto de Irlanda, de Escocia, de Cornualles, da Illa de Man, de Bretaña, bueno, pois fun alá e o que me deu e despois os países de fala portuguesa, que por certo, sempre reivindico, reitero que para min foi super práctico a lingua galega, que a considero absolutamente unha lingua internacional, non? Que gracias a ela pois puden falar a tal antípoda, en Timor-Leste, non? Pero son impresións, eu creo que o viaxeiro sempre non realmente debe ir aos sitios, hai que documentarse moi ben nos sitios, pero non só coas guías o uso, sino que é moi interesante ler os escritores que estuveron ali, as impresións das xentes, non? Entón, hai unha frase moi simpática, se me permites, que se di moitas veces, non sei quen foi que dixo, que a diferencia entre o turista e o viaxeiro, non? Claro. E é que o viaxeiro vai, de alguna vez, como unha esponxa, vai absorbendo o que vai coñecendo, falando coa xente, escoitando e tal. E o turista normalmente vai verificar o que pon a guía, claro, se é verdade ou non. Ou non. Foron 39 documentais. Sí. Supoño que houve que facer unha escolla. Sí, bueno, basicamente foron 39 documentais en 26 países, pero os 26 países están os aí. Os 26 países están aí. É dicir, eu en Portugal fixen 4 documentais. Claro. Pero Portugal dedicolle un capítulo, non 4. Claro. Desde o punto de vista metodolóxico, non? Pois é un pouco así. Bueno, rachei moito, o sea, realmente tirei moito a papeleira para chegar a este momento. Igual a máis que un fillo, non? Que dices os dos libros e tal, pero realmente tiven dores de parto bastante fortes. Pero supoño, porque claro, todo, a ti todo che pare, aparte tes unha unión sentimental, sí, con lugares que visitas, co produto que xa está feito anteriormente, cos documentais. Entón, sintetizar... Claro. O que pasa é que ás veces o que realmente... colles de todas as viaxes, colas a experiencias, aventuras, un traballo durísimo, porque sempre a xente me envexe e tal, non, foi durísimo, porque foi traballar e o cometido profesional era ter cumplir con os prazos, non pasase dun orzamento moi, claro, moi, moi limitado, e que gracias a que facíamos un traballo de preproducción importantísimo, podíamos viaxar, porque, ao fin e ao cabo, somos pequenos, por así decirlo, desde o punto de vista orzamentario, non? Pero sí que ás veces o que me quedaban son detalles, non conto todo, porque senón sería hasta un pouquiño pesado neso, non? Pero bueno... Pois sí, poderían ser un pouco as aventuras del abuelo, non? Claro, abueletes abuelo, e tal, efectivamente, claro. Ou que podía interesar exclusivamente pues, os compañeros de profesión, claro, ou así, non? Non, isto pode ler calquera nese sentido... E como son moi diferentes, eu sempre digo a xente, bueno, empeza por onde queiras, podes empezar por Mozambique, porque non ten relación uns con outros, cada capítulo ten interdependente, non? E aparte un xeito magnífico nestes tempos tan achuchados, non, de viaxar por poucos cartos, por pois sí, menos de 20 euros que costará o libro. Exactamente, pois... exactamente, eso eu creo que é unha gran oferta. Podes viaxar porque, por medio. Porque ademais, como digo, aquí hai un código. Eso é o que non contáramos, bueno, que bueno, vos contar agora. Pues, bueno, conta o ti ou conto eu. Contámolo, contalo, conta o ti. Primeiro dicimos, sí, eso, por onde se pode viaxar os países, máis ou menos, algúns países sí, dos que percorre o libro. Sí. Bueno, podese viaxar por todos os países, como digo, os 8 países de lingua oficial portuguesa, que son os que visitamos, 5 en África, que son Cabo Verde, Guinea-Bissau, São Tomé, Príncipe, Angola e Mozambique, Brasil, América, Portugal, Europa e Asia, Timor-Leste, que son os 8 que teñen como lingua oficial o portugués, co cual non quere dicir que teñan outras linguas creoulas ou nativas, tamén que sean cooficiales en algún sitio e noutros non. Pero eso sí, despois temos os países celtas,
como tal países do punto de vista, por así decirlo, historiográfico, evocador o literario, como Escocia, Irlanda, Bretaña, Illadamán, Cornualles e Galicia, por suposto, claro. Quero dicir que estamos un pouco... É visitar a casa dos curmáns, non? Da familia máis ou menos atlántica e do sur tamén. Falemos como é posible que neste libro teña no seu interior 36 documentos, 39 documentais. 39 documentais, sí, de algún xeito, sí. E entón a xente, efectivamente, pode acceder a través deste código QR, que se chama ahora, pues a todas esas series que moita xente recordará, porque foron moi vistas no seu tempo, que a siguen emitindo de cando en vez, en os diversos canles da nosa televisión, da galega, e que bueno que aí están, o sea, pero que, insisto, non quere decir que o que está no libro é exactamente o que está nos titulares. Ven isto, esta cousiña aquí cadrada ao carón do logo de TVG, pois co teléfono móvil, o teléfono móvil ese código e xa lle leva directamente a eses 39 documentais que tiñan. Correcto. Por nome... Terras de Merlín, sí. Terras do Leste e Terras da Cola. Aquí está, Terras de Merlín, Terras do Leste e Terras da Cola. É unha triloxía. Tres series de 13 capítulos cada un. Sí. Como foi convencer a Manolo Rivas, a Manuel Rivas, para que escribira o limiar destas crónicas viaxeiras? Pois facilísimo, porque Manolo, vamos, non tuve que convencelo. Manolo, aparte que xa nos coñecíamos dos tempos de cando estudábamos xornalismo en Madrid, onde vais, a miña nariz, este tempo, xa, se rematei no 81, ele un pouco antes. Tuvimos algunha experiencia xuntos, pero uniónos moitísimo ser os dous pioneiros da TVG. Claro. Dos 17 que empezamos. O sea, estabades nesa orixe, sí, estabades os dous. Completamente, claro. E iso une moito. Claro. Une moitísimo. Bueno, supoño que une vamos a facer ilusión. 30 anos imos facer este ano. Claro. O ano 15 facemos porque naceu no ano 85, a televisión dun galega, non? Entón, bueno, pois non. Únicamente o que pasa é que Manuel ten un monte de traballo, non para, non deixa de viaxar, é o noso autor máis leído e máis difundido. Por, non? Por iso mesmo preguntaba como foi convencelo. Pero sacou un oco para un amigo. Sí, home, hai moito cariño, claro, como ten que ser. O sea, tampouco, home, desde o punto de vista hasta comercial, o editor está contento porque Manolo é unha persoa, claro, que vende e tal, non? Pero non o vexo por aí, o vexo como Manolo, que ademais fixo un limiar moi, moi fermoso, pois, bueno, unha persoa que viaxamos xuntos, non? Como foi traballar con un editor como é Quique Alvarellos? Ai, foi outra beleza, outra maravilla, porque Quique é un profesional de todo. Pero sabémolo, porque ten vindo aquí, pero quería, sí, quería pero falar todo, máis sobre que nada todo da sensibilidade, do detalle e do respeto ao autor, non? O sea, unha persoa... Supoño que tamén de guía, non? De guía, sí, que ten moi claro o que quere facer. Non é unha persoa que dubide, que ás veces, claro, cando lle metes en dúbidas, pero é unha persoa moi práctica, moi efectiva, e que, como digo, afonda nas cousas, e, ademais, bueno, teño que agradecerlle porque máis de... levantoume máis dun despiste que teña eu por aí, porque este libro está moi traballado, foron moitos anos de traballo e hai moitos capítulos onde hai pues, de todo tipo, documentación e tal, está moi... E entón, ás veces, pues, polo que seña, pues, aquel dato exacto e tal. O sea, que está moi nos detalles, non? Aí nos detalles, despois, estéticos e de edición, que é importante. Eu estou moi satisfeito co resultado final da obra. Lógicamente, neste tipo de crónicas ten que haber ilustración, non ten, claro, que haber imaxe, algo, claro, que ilustre do que estamos, sí, a falar. Non sei cantas fotos son. Fixemos unha escolma porque cando me preguntou Quique por fotos, eu teño 4000. Claro, que teño 4000 fotos entre compañeros que fixen eu, ou outros que viñan polos camiños e tal, que aproveitan. E fixemos unha escolma final de 34 fotografías que creo que tamén chama moito a atención, e el fixo como por así decir unha galería fotográfica despois de cada capítulo, despois das terras de Merlín, que eran os países celtas, aí vai unha, os países de fala portuguesa e os do leste, non? E aí está.
E despois, bueno, pois... Hai momentos ben curiosos neste, sí. nesa galería. Eu xa sí. contaba xa a ti que xa falara no momento sí. en que María Couceiro sacou sí. este libro na libraría, nunha sí. das recomendacións. Pero, por exemplo, estás aquí con Les Valesa, por sí, exemplo, claro. ou con Jerry Adams. Sí, sí. O con Ramos Horta, que é o presidente de Timor. O con Ramos Horta. Sí. Bueno, esos, por así decirlo, son, como puxen aí, persoeiros que aparecen no camiño. Non falo deles, pero sí que son... Son os máis anecdóticos, sí, quizáis, pero... Son, vamos a ver, os jornalistas, pois, temos que acceder a todos os sitios. A min, dame igual, estuve con Lex Valesa, pero tamén estive cos mariñeiros da Illa de Yácono ao fondo claro. de Timor, que tamén me enseñaron onde me debo bañar que pasan os tiburóns, me entendes? Por exemplo, cousas pues, dese estilo. Casi é máis interesante ou máis necesario coñecelos claro. a eles que a Les Valesa. No, pero foi moi interesante. Tivemos unha conversa moi demorada, no caso xa que falas de Lex Valesa, pois tivemos unha conversa moi demorada. Viñamos precisamente de Chestokova, el sempre leva a virse de Chestokova, porque é un devoto de Chestokova e tal, e falamos moito de San Polo II, de Solidaridade a Nós, de todo aquela época que eu vivín intensamente, porque estaba pois en informativos daquela, e cando caeu o muro, foi moi interesante. Dedicounos casi unha tarde enteira, bueno, e estuvo moi... A parte da entrevista que lle fixéramos uh-huh. Para o documental e despois estratáramos para a televisión, pois tuvemos unha agradabilísima conversa posterior, sí. E con Jerry Adams tamén un poquinho tamén en Belfast. E Mozambique non foi todo tan doado? Bueno, no, Mozambique foi un país relativamente amable, inda que pasamos unha calor tan abafante. Porque eso as veces non se di, que eso igual, quero un pouco transmitir, e ademais empecéi por aí, empecéi polos países países africanos e comeza cunha intensa e extensa e abafante e afogadora calor africana ás veces. Pero é que tamén eso te emociona, te dá moita vocación e te trae moitos recordos. Difícil foi Angola. Angola foi moi difícil, sí, porque Angola é un país que saía de tres guerras e realmente non éramos ás veces moi ben recibidos. Un equipo de televisión. A televisión normalmente unha cámara abre moitas portas, é certo, non? E alá cada quen como utilice esa prebenda, ese privilexio, como se podamos chamar. Pero no caso de Angola foi complicado. Foi complicado porque, sobre todo na capital, Luanda, que é unha capital moi difícil, teño que decir, eu teño viaxado por moitos países do mundo, pero en dos sitios máis violentos que eu coñecín. E claro, pois tiñamos pois, que levar escolta que nos facilitaba, pois non sei, a Embaixada de España ou algúns grupos, incluso a propia televisión nacional do país, non? Pero aí sí foi un poquinho máis complicado, sin tampouco facerme aquí o aventureiro Capitán Tam, pero vamos, quero decir que sí, que ás veces hai... Máis foron a climatoloxía, os cambios de comidas, eu tuve que poñerme 14 vacinas. Claro, lógicamente, claro, estás viaxando por todo claro, o mundo. Claro, e iso ademais, pois, unha temporada moi, moi corda, hai algún xente do equipo que non lle sentou nada ben, e despois tamén a propia convivencia co equipo que tampouco non é fácil ás veces, non? Tens que mudar con xente porque non é viaxar. Non é por placer, estás no, traballando estamos en unhas traballando condicións... durísimo. Canta xente era deso equipo? Normalmente somos 4. 4 persoas. 4 ven o cámara, o realizador, o productor e eu. Pero non parábamos porque sabes que non volves. Claro. Ese non é un... Tese a oportunidade de estar nese sitio e non va a regresar a él, sabe Dios cando. Entón, aquí te pillo, aquí te mato, non? Entón, realmente, tes que esa non podes improvisar, tes que levar todo moi, moi, moi ben abañado, porque ali, nestes países, algúns, outros non, un problema burocrático te pode retrasar 3-4 días a grabación, non? Entón, eso te lo que ter moi, moi, moi ben abañado. Os presupostos, ah. A grabación iba perfectamente... Sí, non, pautada, nos levamos un planning antes de salir para cada país, sabíamos perfectamente o que tiñamos que facer cada día e cada hora. Para cada día que non traballo son cartos. Home, claro, natural, pero é que ten que ser claro. así, eu entendo que ten que ser. Despois que ao final dá tempo a tomar unha cerveza e botar unha risa, se encantado, e ademais é moi necesario, claro. pero non son viaxes de prazer, claro. non.
Facemos un pequeno parón nesta conversa con Luís Menéndez, que hoxe veu presentarnos este libro, Galleira, Pasport, Crónicas Viaxeiras do século XXI. Facemos un pequeno parón, imos con outros contidos e continuamos a falar con él. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español, dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Hoxe na Libraría Couceiro ímolo dar todo, non tres, senón 4 libros diferentes e de recente publicación. De recente publicación, moi diferentes entre sí. Como me gustan as edicións destes rapaces. Eu creo que este rapaz fai unhas edicións moi moi logradas. E dixen estes rapaces porque non sei porque, si... Porque sí, realmente é unha persoa ou dúas os que están nesta editorial, editorial Wing & Mugging, e venden de sacar unha traducción de Jean-Paul Sartre, A infancia dun xefe, unha pequena novela corta. Bueno, é un pouco o estilo deles de Huin e Munin, destas pequena novelas de pequeno formato, e gusta moito desta novela máis descoñecida de Sartre, A infancia dun xefe, que di que un ano despois da súa publicación levou o Premio Populista, que dende 1929 recompensa anualmente unha obra francesa de ficción que prefire xente do común como personaxes e ambientes populares como escenario e cuxa trama se perciba como unha verdadeira humanidade. No, vamos a ver, é a vida nunha fábrica. Claro. Que cousa máis popular ou do día a día de calqueira que a vida nunha fábrica. Unha edición do Obradoiro de Historia, que é unha xente vencellada ao Concello de Ordense, que vende publicar A República da Berxa, titulas así o libro, é un pouco a historia dun antigo alcalde do Concello de Mesía, na Segunda República, perseguido, preso... Bueno, unha historia de película, que unha historia repetida. Repetida, que se ve en moitos concellos deste país. En moitos concellos, pero a historia deste home, de Antonio Gómez Carneiro, é de película, alcalde, despois que a chegada da alcalde na República, que a chegada do conflicto armado da Guerra Civil, 6 anos agochado, condeado nunha... Moito antes de nada, emigrante que retornou e intentou montar unha biblioteca e unha escola na... No seu pobo... En Opino, en Zar. Despois, tempo no penal do Dueso, creo que era, en Cantabria... Sí. Bueno, unha historia... De película americana, pero sí. da realidade do noso país. Como dicíamos, moi repetida, desgraciadamente. Desgraciadamente. Pois a historia deste home, en este libro, se chama A República da Berxa. Un libro xa moi específico para xente moi, moi determinada, que vende sacar a editorial Ayo Vento. Vende sacar o Premio de Investigación Ricardo Carballo Calero, 2014, e o título é Historia Literaria e Conflito Cultural, bases para unha historia sistemática da literatura na Galiza. Pois... Xa digo, unha cousa para un tipo de lector xa moi determinado, é moi, pois, xa casi un investigador. Bueno, é un traballo de investigación, sí, porque de aí ven o premio de investigación Ricardo Carballo Calero 2014 do Concello de Ferrol, Isaac Lourido, e fai unha historia literaria e conflito cultural. E algo para nenos. E algo para rematar xa para os cativos. Sí. O último publicación de Calandraca, un libro de Mauri Sendak, que é un dos autores, é o autor dun libro que, dentro das traducións na literatura galega, dos máis vendidos na historia, que é Onde viven os monstros, e que ahora ven de sacar o libro Osos. Ahora ten todo sentido, que dicía, pero canto sabe Pablo, pensei que solamente comezaba a ler, pero a partir de aquí, explico. Claro, e sí que teñen unha pequena imaxe daquel donde viven os monstros. A verdade é que como todos estes libros, de Calandraca, de público en xeral, cuidadas, e a ilustración é espectacular. Sí, sí. É moi, moi bonita, moi original. Moi sinxelo, pensando nos máis cativos. Sí, sí. Pero bueno, que son libros non tan só para pequenos, senón para disfrutar... Calandraca ten un montón de publicacións que son de coleccionista. De coleccionista. Pois Osos, a nova publicación de Calandraca, do autor de Donde viven os monstros. Tamén tedes Historia Literaria e Conflito Cultural, bases para unha historia sistémica, da literatura na Galiza, Premio de Investigación Ricardo Carballo Calero 2014, Isabel Lourido, A República da Berxa, A vida, a dura vida,
porque foi unha vida moi dura de Antonio Gómez Carneiro do seu tempo, de 1899 a 1979, de Manuel Pazos Gómez, e o novo libro de Hugin e Munin, que é a infancia dun xefe, de Jean-Paul Sartre. Moi boas. Moi boas. Ata a vindeira semana. Ata a vindeira semana. Al principio, pues no sabía, no me había metido del todo. Al principio, con 7 años y 6, pues me cogía libros de dinosaurios, porque era lo que me interesaba ahí. Y me cogía libros de dinosaurios hasta que un día mucha gente leía el libro este de Diario de Greg y yo me interesé, dije, ostras, a ver qué están leyendo. Y empecé, me cogí uno, me gustó mucho y ahora tengo toda la colección. Y a eso me ha metido del todo en el mundo de la lectura. Gracias a eso ahora leo un montón. A partir de ese libro conocí más libros, me empezó a gustar otros géneros y así fui evolucionando. Pues todos los viernes, lo de siempre, me levanto, me ducho y todos los viernes me voy a la biblioteca. A veces a pasar la tarde allí, porque imagínate que me cojo un libro que no es de préstamo, que es de para mirar allí, y lo empiezo a mirar. Y otras veces cojo 5 libros, una película y ya está, ya me voy. Pues yo suelo elegir un cómic o dos, un libro gordo y algunas historietas de miedo. Porque es como que te lleva a otro mundo, es como que te metes en la lectura y luego no puedes parar. Si juegas a un videojuego o ves la tele, tú tan solo estás viendo una historia. Si tú lees un libro, pues te metes en esa historia. Si tú ves la tele, te dan ya el final mascado y todo, y tú aquí te lo tienes que imaginar. Cada día me leo media hora o una hora, porque a la noche leo media hora y en el colegio leo media hora cada día. Sí, a mí me gusta leer siempre por las noches y los fines de semana pues leo a lo mejor 45 minutos. Escritor, que es el de Diario de Greg, Jeff Kinney, porque además he escrito también otros libros que me han hecho mucha gracia y ese es uno de mis libros favoritos. Y luego también me gusta Edgar Allan Poe. ¿Quién no me gusta? Pues depende, estos libros gordos que te lo explican, pues que hay un narrador, que no hay una persona que soy yo, que hay un narrador, entonces no me lío un poco, y sin embargo, como este, que soy una persona yo, pues me identifico más, me es más fácil. Yo cuando tenía su edad leía menos, ella pues va progresando, está mejor que yo cuando yo tenía su edad. Y le he aconsejado algún libro, el Diario de Greg, y yo le dije que lo leyera y se ha leído el 1 por ahora. Y también se cogió un libro muy gordo, el de Jerónimo en el Reino de la Fantasía, que también yo tengo el primero y que le está gustando. Voy poco a poco progresando. A mí me gusta variar de libros, pero voy poco a poco progresando. Cuando hace tiempo que no leo, me gusta coger cómics y eso y luego ir evolucionando otra vez, porque a lo mejor he estado una temporada sin leer. A mí me gusta leer las obras, más que escribir me gusta leer. Soy creativo y me gusta crear cosas, pero no, prefiero leer. Hoxe temos connosco a Luis Menéndez, que ven nos presentar este libro, Crónicas viaxeiras do século XXI, Galleira Passport. Son viaxes ao redor do mundo cun limiar de Manolo Rivas. Falabas de que eran que as viaxes eran, bueno, viaxes de traballo, viaxes claro. Complicadas, non son de prazer, porque chegas a outras culturas, outros costumes, ti vas a traballar.
Que sacrificaches nese tempo? Porque ese tempo de estar fora da casa, supoño que en certo xeito sacrificas a familia tamén. Teño a moi acostumbrada, teño moi avisada. Efectivamente, eu teño familia, teño muller e fillos, e prestan un pouco os afeitos, cando eu, onde vai, casi dice, peor o mariñeiro. Pero vamos, de todas maneiras, non, e iso que hai algúns que dicen que a mí me deberon parir nun tren, porque realmente teño un bule-bule dentro que non me deixa colgar ás veces, non? É o meu, a miña vantaxe, pero tamén o meu defecto, non? Non foi tanto tempo de ausencias, porque realmente, como te digo, as viaxes iban moi pautadas, e entón a máis longa pois podía ser de 15 días, bueno, minto, porque ás veces hubo encadenamentos de países. Claro. Por exemplo, cando fomos a, de paso que fomos facer Polonia, fixemos Eslovaquia e Hungría, non? Entón demorou máis dun mes ou non. Pero vamos, con todo, non era, é o traballo, é así, non hai outra... Bueno, outra... e as historias que traías a casa despois? Sí, aprendes moito, e sobre todo que aprendín, porque eu xa fixera moitos viaxes antes de todo isto, non? Empezamos cos galegos no mundo, xa nos anos 80, na televisión galega, e despois outras viaxes de outros estilos. E creo que te faz máis tolerante, máis relativo con todo, valoras máis o que tes. Vivimos nun lugar maravilloso que moitas veces non sabemos valorar. É unha especie de burbulla artificial. O mundo é moi diferente do que nos lo pintan, vou non decir así, con todas as palabras, do que nos lo pintan os xornalistas ou a prensa, non? O máis interesante é que ti comprobes por ti mesmo si eso é realidade ou non, ou si hai moito desaseración ou hai moita información oculta, non? O interesante é que ti, cando te falan dun país o que fuches, saibas o que digas realmente ten unha base. Non como ás veces van, efectivamente, un tour operator que van dun sitio a outro. Non, aquí penetras moitísimo nos países porque falas coa xente, metes na cociña... Ia te preguntar agora por iso. Por iso, claro. Sí, porque eu teño fascinación polas cociñas do mundo. Non tanto para elaborar, sino, penso que das maiores riquezas culturais, non? Sí, sentarte nunha mesa e comer as verdades que... Claro. Contame un pouco, tampouco che vou preguntar o máis raro, non? Pero cousas que che resultaran ou moi agradables, ou curiosas, sorprendentes... A parte, por así dicilo, gastronómica, é tamén moi importante. A mí me parece que estou contigo completamente, Carlos, de que forma parte da nosa cultura, porque ademais a cultura do diálogo, e cando te vou a despois a coñecer a xente, e a cultura un pouco de ancestral, de onde veñen as cousas. Tal. E por poñer dous exemplos, eu quedei fascinadísimo cos peixes amazónicos. O sea, quen vai a Amazonia, o primeiro que ten que ir é un mercado de peixes, non? Claro, supón, claro. Porque o mercado de peixes amazónico, e eu estou lembrando o Manaos, pois é increíble, non? Ves peixes como o pirarucú, que ten casi 200 kilos de peso. Mi madriña! Un bicho enorme. O matrixá, que é un peixe moi ancho, que sirve para rencher e que fan... con fariña de mandioca e con outras cousas. Despois, as sardiñas de río, que lle chaman, e as pirañas, que son moi ricas, por certo. As pirañas? As pirañas... E como se elaboran? No, as pirañas fansen espetadas. Espetadas? Como espetadas, así, e se comen... Eu collo unha piraña, así, unha piraña viva, vimos como eran as pirañas, non? Por exemplo, e están boísimas, realmente. Teñen bastante espiña, pero é un peixe moi, moi rico. Pero outros, xa che digo, matrixado, pero pues, son peixes que... excelentes. Supoño que a piraña foi a túa vinganza, porque somos dunha xeración, máis ou menos, que sufrimos cas películas de piraña, sí, non? Pero entón... claro, hai que coñecelas. Eu falei cunha delas, e bueno, chegamos a un certo acordo, creo que non houve ningún problema, e ademais non... O problema non é unha. E cando veñen... É o cardume de todos eles que tal, e sobre todo se te xangas por un sitio, fuimos ao lugar e tal. E por outra parte do mundo, un saboco de peixe en Timor. Un saboco de peixe en Timor, dixeron, non, aquí eu quería facer o saboco de peixe e de produtos do campo. Entón, é como unha especie de vaina... vamos a decir, non era exactamente de millo, pero como se fora unha folla de millo, e despois metían os peixes do lugar, que había moito camarón, por exemplo, non? E tamén metían
pois hortalizas, froitas e unhas salsas maravillosas que non sei como nin se chaman, están aí. E iso comíalo, camán. Entón, envolto todo e iba a brasa, a grella, non? E aquilo sabía, era estabas comendo Asia, porque non? Era unha sensación. A propia folla aromatizará. Aromatiza, claro. Todo e cócese na propia sustancia de cada. Era sencillísimo. E era unha maravilla de prato. E claro, ver como cortan, como consiguen as cousas, como con ese arte que lles ven de séculos, non? Por poñer dous comidas exóticas. Comín cousas tamén moi exóticas, como por exemplo mono. Porque mono que, por certo, bueno, está mal que o diga aquí, pero non creo que os guardias da reserva me digan nada, pero estaba prohibido porque estaba en extinción en un sitio, claro. E recordo que chegamos a un sitio, a Lemberén, o dicen aí, ademais no libro, en Guinea-Bissau, Lemberén, o lugar onde non vai ninguén, porque é un sitio, como me decía outro día moi ben Carlos Reigós en Madrid, que me presentou, e dice, Luis sempre se mete nas estradas secundarias e vai onde, pois é o que me gusta, claro. ¿No? Chegamos a unhas aldeas ali no límite con Guinea-Conakry, e foi maravilloso, ¿no? E entón a señora veunos con unhas carnes que eran moi aromatizadas, e cun arroz, o arroz guineano é pequeniño, moi arrecendente, moi oloroso, moi fermosísimo, pero con moito sabor. E non me daba conta que gustaba comer macaco, ¿no? Macaco. Hasta que te explicaron. Claro, que me explicaron, e era moi sabroso, como se fora carne de caza e tal. Bueno, comín outros animais tamén selváticos e tal, pero hai de todo. O que non explicamos a toda agora, e xa vai ser o punto final desta conversa, é o título, o porqué, sí, do título, Galleira. Sí, bueno, aí teño que remitirme ás miñas orixes e amores ourensáns, porque, claro, diñe moitas voltas, non? Ao final, sempre dis que o título é o último do libro, non? Porque non... Entón, fixen, hai unha mestura donde hai un pouco de país, hai un pouco de ironía, hai un pouco de humor, e creo que tal vez representa un pouco que... Galleira é o nome que dan os en Barallete, que é a lingua de sermanía, como dín os filólogos, a lingua de oficio, dos afiadores. Dos afiadores. Claro, eu veño dunha terra, ainda que levo 30 e tantos anos en Compostela, e me sinto un compostelano máis, por suposto, pero Ourensán, eu coñecí moitos afiadores por moitos sitios do mundo, incluso en América, non? E para mí son os personaxes interesantísimos de estudiar. E coñecín ademais xente como Benchosei ou outros autores galegos que falaron moito dele, o Ferreiro, por exemplo, Pepe Fernández Ferreiro, non? Entón, en galle puxen o nome porque eles tiñan, como sabedes, pois unha lingua que era un pouco clave entre eles. Ajá. Para entenderse e para que non lles entenderan os demais, non? Bueno, Galleira e Galicia, como chamaban lle Ancha a Castilla, o Surbia a Asturias, ou o país dos biqueques a Portugal, non? Entón, misturei aí o galego, o barallete, co inglés. Co inglés, o sea, Galleira Passport. É unha especie de pasaporte galego, non? Que ten, porque leva un pouco Galicia no corazón e Ourense tamén, por suposto. Algo moído ao século XXI, esa fusión, sí, de culturas. Eso foi unha insistencia, e estou completamente de acordo do editor, do Quique, que falamos de, e dice, Luis, pero si isto non se entende, hai que explicar, e tal, dice, ponlle o subtítulo que se entenda, pumba. Claro. O sea, hai xa fixen de xornalista, non? Crónicas viaxeiras do século XXI. Aí xa se entende máis. E na contracapa esta explicación que acabo de dicir, non? Luis Menéndez, moitísimas grazas. Gracias a ti, Carlos. Moitísimas grazas por esta asistencia e por este libro. Gracias a vos, moitísimas. Como dicía Luis Menéndez, isto non é unha guía de viaxes, isto é as crónicas dun viaxeiro ao longo do mundo. Ao longo do mundo con todas as conexións posibles ca nosa terra. Podedes desfrutar destas crónicas viaxeiras de Luis Menéndez, editadas por Alvarellos, e tamén grazas a este código QR, cun teléfono móvil, podedes ver o traballo que dende 2001 ata 2008-2009 fixo Luis Menéndez para a Televisión de Galicia, tres series de 13 documentais as que podedes acceder grazas a este código QR. Que máis se pode pedir nun libro? Pois lelo, eso é o que podedes pedir a partir desde agora. Marchamos, estamos en Santiago, sí, en Correo Televisión. Sexan moi felices.